Nesta parroquia de San Clemente de Caldas viven alrededor de 760 persoas. Unha zona rural e tranquila, pero que, como se ve nas imaxes, está en pé de guerra co goberno de Caldas. Segundo denuncian, a metade da parroquia non conta co servizo de saneamento e o alcalde leva 15 anos prometéndolles construílo sen que o proxecto se leve a cabo. O problema que temos nesa zona é porque levamos 15 anos, máis de 15 anos, esperando polo saneamento, que estamos comprometeus o señor alcalde José Manuel Rey con nós, e seguimos na mesma contándonos mentiras todos os días. Entonces, claro, chegou un momento que nos indignamos. Estamos, o máis de 50% dos veciños de San Clemente, estamos sin saneamento. A veciñanza que non conta con este servizo ten que utilizar os pozos. A nos afétanos porque estamos con nosas fosas sépticas, pois pozos negros, que hai que vaciálos con frecuencia, moitos veciños, pois o gasto que ocasiona é máis a contaminación, que non vexo normal de que podamos nestes tempos que estamos estar contaminando aguas, terras e todo, non? Entón, por eso nós queremos o máis pronto posible pois ter o noso saneamento. Están fartos das promesas electorais que nunca levan a ningunha parte e tamén, segundo denuncian, das mentiras do alcalde. Continuamente mentira tras mentira. Dinos que nese papel tamén, de que as obras que estaban xa para arrancar, pero bueno, sabemos todos que agora as cousas electorales son así. Outra mentira que nos está contando. Bueno, pois hai 4 puntos agora mesmo, non lembro ben de cales eran os outros puntos, pero que ao final que son todas mentiras. O que puxo no papeleta, ese é todo mentira, o que nos está dicindo. Por este motivo comezaron a mobilizarse. Temos planes de continuar hasta que consigamos o objetivo, que o noso objetivo non é nin ir en contra partido ningún, porque eu nin son simpatizante, nin son militante de ningún partido. A miña política non me trae nada. Entonces, nós o que vamos a seguir é luchando, porque ele se comprometeu e polo noso servicio que necesitamos, que tanto se necesita, non? Segundo explican, o alcalde puxose en contacto con eles tras as mobilizacións para avisarlles de que o proxecto esta vez sí que vai para adiante. Pero para a veciñanza isto xa é tarde. Non queren máis palabras, senón que se construa dunha vez o saneamento prometido.